de cara a toda mocidade que sigue emigrando fora do noso país. A iniciativa que traemos hoxe ten relación coa cobertura pois desas baixas por permisos de maternidade, de paternidade e tamén polas incapacidades temporais, esas que tampouco se cubren. En xeral, levamos os últimos anos cunhas ordes en case todas as consellerías de non cubrir esas prazas. Probablemente en sanidade sexa seguramente das que máis se cubren por razóns obvias e, sen embargo, case non se están a cubrir a meirande parte delas porque hai ordes en case todos os servizos, con algunha excepción, de que estas incapacidades temporais non se cubran se non superan unha semana de duración, alo menos. Non nada que dicir xa si falamos de outras consellerías, como pode ser a de Facenda ou a de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, donde se incrementan con creces esa non cobertura de baixas, de vacacións e de permisos, que ten sido denunciada pois, tanto nesta comisión como na comisión primeira, en a comisión cuarta, en múltiples, sexta, en múltiples ocasións. O que é bastante chamativo relativo a eses permisos por paternidade, por maternidade, tal e como denuncian os propios sindicatos, é que realmente non lle supoñen a Xunta de Galicia un custe, porque eses permisos, en teoría, están retribuídos, en a práctica tamén, non os paga a propia Xunta de Galicia, sino que se fai cargo a Seguridade Social, polo tanto, non deberá supor ningún tipo de custe a súa cobertura, co cual resulta incomprensible que a día de hoxe grande parte deses permisos non se estén a cubrir. É bastante incompatible tamén coa taxa de reposición, logo falaremos despois deso relativo á sanidade, que indica a Xunta de Galicia, que din que este ano pois se pode permitir un incremento desa taxa de reposición ata o 50%, porque, sen embargo, manténse na Lei de Orzamentos de 2015 a limitación para os chamamentos temporais. É dicir, si para o emprego, para a xeración de prazas de emprego, se pode incrementar, o que non ten sentido é que para os chamamentos temporais, é dicir, para a cobertura dos permisos, das baixas e das vacacións, non se pode incrementar, segundo estipula a propia Lei de Orzamentos aprobada para este ano 2015. Teñen sido denunciados en múltiples ocasións os prexuízos que representan para os propios profesionais, pero sobre todo que representan para o mantemento da calidade dos servizos nas diferentes consellerías que non se cubran eses permisos e esas baixas. Entendemos que estas deberán ser cubertas ao 100%, pero sobre todo entendemos que é bastante incomprensible, repito, naquelas nas que non ten un incremento do gasto para as propias consellerías, en tanto en canto, habitualmente, a excusa ofrecida para non cubrilas é que non hai orzamento suficiente. Entendemos que a non cobertura, ademais, non só destes permisos, senón das incapacidades temporais, afectan claramente a calidade de prestación dos diferentes servizos das consellerías e, polo tanto, plantexamos esta iniciativa que solicita a Xunta de Galicia que se cubran as totalidades das incapacidades temporais por motivos de conciliación de vida familiar e laboral. Como ven, as súas señorías, é unha iniciativa de mínimos. Nos temos defendido en moitas ocasións que teñen que ser cubertas o 100% de todo tipo de incapacidades, permisos e vacacións, pero entendemos que, alo menos, estas derivadas de esa conciliación da vida familiar e laboral, permisos que teñen dereito os traballadores e traballadoras, nos que ademais están incluídos tamén os permisos por maternidade e paternidade, o mínimo é que se cubran alo menos estas, cando unha grande porcentaxe, repito, ademais non supoñen un custe, non suporían un custe pois, aquelas derivadas pois, dos días de libre exposición, etc. Polo tanto, entendemos que non debería haber problema para aprobar esta iniciativa e agardamos o posicionamento dos grupos, maiormente do grupo maioritario da Cámara. Moitas gracias.